A casa encantada. A casa encantada. Había unha vez unha nena que se foi a vivir a unha enorme e bella casa nas aforas da cidade. Era un sitio magnífico, pero había un problema. A casa estaba encantada. Pero a nena non era unha nena, era unha bruxa. E sabía cazar fantasmas. Colleos e metíos no contenedor da basura. Espero que haxa algún máis. E habíos. Seguiu a súa tarefa ata que pillou a todos os fantasmas da casa. Despois foi á cociña e meteu a todos dentro da lavadora. Unha vez ben limpios, colgounos no xardín. Facía moi bo tempo para secar a roupa. Unha vez secos, a maioría dos fantasmas pasaron a ser unhas bonitas cortinas. Uns deles convertíronse nun estupendo mantel, todos eran moi prácticos. A bruxiña empezou a sentirse moi cansada despois de tanto traballo, pero axiña soupo que facer con dous últimos fantasmas. E despois todos viviron felices e comeron perdices e colorín colorado. O conto está rematado.